coñecido a grave dificultade que está pasando todo o Sistema Nacional de Saúde ante a ausencia de médicos. O de que non haya médicos é a consecuencia, non é a causa de que o sistema funcione mal. Nos últimos anos estáse vendo que cada vez o goberno do PP está tirando máis por privatizar a sanidade. Os medios públicos teñen que estar ao servizo de toda a cidadanía, do povo. Non hai interés nos habitantes da zona bella, nin que quede xente, que o que importa é o turista. O proxecto actual conta de varios bloques de edificios, ¿no?, que taparían todo o grupo María Pita. Nos últimos anos sí que ten subido moitísimo exponencialmente o prezo dos alugueres. É inevitable ver un sesgo nesa división que fixeron, porque quedaron as materias vencelladas coa tecnoloxía, coa enxeñería, relegadas ao castelán. E desa maneira, inevitablemente, ti transmites a sensación de que o futuro escribes en castelán. Que digan a verdade do que realmente está pasando. Ao final, a nosa autoorganización é a resposta a unha xestión que non existe. Que haxa un cambio no paradigma e camiñemos cara a un maior decrecemento. E que exista unha figura nos medios de comunicación que se encargue de velar porque exista unha perspectiva de xénero nos contidos de maneira transversal. Palestina prometemos que será libre, porque resistes, existes. Benvido todo o mundo a Catapulta, o programa dos saltos sobre poesía. Son Samuel e hoxe temos un convidado de excepción. Xa desde a primeira clendo en clichés enormes. Pero isto é verdade, tío. Yo teño orgullo e o placer de ter con nós a Nuno Grande Amore. Nuno, que tal? Benvido. Que tal, ojo? Gracias por esa presentación que non por manida é menos bonita neste caso. Joa, gracias, moitas gracias. Que se me dá fatal, tío. Falábamoslo antes do tema de seguir facendo streaming a golpe de sabes, de 2025. Porque facer unha benvida a xente que todavía está no seu cuarto, sabes, que está nunha estancia da súa vivenda, é como, benvido a Catapulta. Pero que dices, payaso, estou aquí con o ordenador, tío, a pestaña aberta aquí con outra cousa, tío, estou mirando o correo mentras falas. Eu confío xa que sexa, que en algún momento facese como revival o rollo, que se volva dentro de uns anos a buscar isto. Pasará, seguro, joder. Volver a reenganchar, sí. É no que confiamos todos, tío. Nuno, que tal, tío? Como vas? A golpe de luz aquí, che pillo. Gracias por apuntarte a esta historia, tío. Como vas? Bueno, nada, encantado. A golpe de luz e encima estou hoxe de cumpleanos, tío. Xuroche por Dios. Que me estás contando? Que me estás contando? No meu 30 aniversario, sí, señor. Pero, a ver, non me jodas, hombre. En serio. Mira, xa estou mirando porque mira, revisando cosas para o programa, primeiro, parabéns. Sentemos as bases dunha relación social adecuada. Parabéns, Nuno. Joder, tío, mira, boa, tío, que entrada nos 30 facendo unha cousa de puretas, que é facer, claro. Sabes, non saber que un formato está esgotado como... No, porque eu levo nese mood desde os 23, o sea, que para mí é perfecto. Liña continuista. Xuroche, tío, estes días preparando o programa, tal, dijo, do 95, tío, non topei ningún lado en que día nasera, está. Dijo, 26 de maio do 95, sí, señor. Hostia, tío. Sí. Tío, parabéns, tío. O sea, que tes un lote de xente ahora jardada detrás desa porta preparando unha festa sorpresa, así. Pues, sinceramente, Leo, porque cheguei de tocar onte, o sea, tocamos o sábado en Sevilla, cheguei onte á casa e levo todo o día de totalmente, o sea, aislado do mundo xogando a Baldur's Gate. Non, ese foi o meu plan de cumpleanos,
E a verdad que increíble. De momento, o sea, top 3 cumpleaños hasta ahora que os recorde. O sea que es a máxima interacción social que tuve hoy. Hostia, o Baldur's Gate 3 estás dando el ojo aí de... Estou enloquecido, a verdad que... A min advertirume, en plan de, mira que unha vez que entres aí é un comedor de horas impresionante. Aparte eu miro os comentarios en Steam ríame, non? Como de, bueno, xa a xente advertía disso, efectivamente, digo, deixei de quedar cos amigos por este xogo, non é irónico, eu, bueno, xa está, como son os gamers, que burra é a xente, Dios mío. Unha semana despois, soy uno de ellos, a verdade é que literalmente. Nuno, dáseme fatal que esteas aquí a golpe de cumpleanos, de luz, de todo. Si non diría yo, eu tope, joder, si non diría yo. Que non. Eu encantado, joder. Que sei outra, joder, tú este fin de semana por fiestes Granada o Benres, corríxeme. De feito, fiestes Granada máis Madrid ou algo así, o Benres. No, é que, claro, é que isto é unha cousa, eso, eu teño a teoría, non é unha teoría, é algo constatado, totalmente real, de que eu non debería ser o tutor legal de min mismo, logo, digamos, porque eu fai unha serie de planes, tío, que non teñen ningún sentido. Entón, a miña semana pasada foi martes irme a Madrid e ensaiamos ali, María Clara Macedo. O mércores pola mañá gravamos os conciertos de Radio 3. Pola tarde pillei un tren para vir para a Coruña, dormín aquí, xoves pola mañá fun a Santiago para pillar a Xaime, meu amigo que nos faz videoclips, Xaime Miranda, fomos de Santiago a Cannes, porque estábamos nominados ao do mellor videoclip, e claro, xuntas a miña vena, un pouco mezcla Jesús Gil con gallego de non querer quedar mal, e digo, como non vou ir a Pato, como non vou ir a Cannes? Entón, claro, veño de Madrid, vamos a Cannes, volvo de Cannes, pois, ás 12 e pico da noite, durmo 3 horas para ir para Madrid o viernes pola mañá. O viernes pola mañá tocamos nun rollo de Radio 3 no Reina Sofía, pola tarde vámonos a Granada a tocar, sábado Sevilla, e antes vi para a casa. Eu antes viña na furgoneta delirando, como que se por día, en plan de personalidade perdido. Pero, bueno, rock and roll, eu que sei. Rock and roll, pero que xa tes 30 anos, Nuno? Sí, é que xa tes 30 anos. Claro, que ese é o rollo, digo, xa, ahora xa cunde a apretarlle para ver hasta canto aguanta. Hostia, tío, pero, o sea, fixestes, a primeira fostes en tren, pero despois xa fostes cando... O sea, a primeira vez foi Coruña-Madrid en furgoneta para levar todo o backline, logo volver en tren, volver palo en tren, e logo se xa furgoneta Madrid-Granada, Granada-Sevilla, Sevilla-Coruña. Sí. Cantos kilómetros fixestes nunha semana, tío? Moitos. A verdade é que salírame... Ora, non sei por que xa deixoume de aparecer eso, pero nos resúmenes anuales estes de Google Maps, pois o grapez de Google Maps, puñame de mentes. E a María, a nosa ciclista, o ano pasado, isto é unha coña, mandoulle un email Renfe, en plan, gracias. O sea, gracias por todo o que gastache tal, e deronlle, que parece unha broma do Simpson, pero deronlle a tarjeta Platinum de Renfe, mandaronlle, sin pedir a nada, mira, gastache unha cantidad, xucho por Dios, a ver se me paso o email, unha cantidad desmesurada de cartos, toma a tarjeta Platinum de Renfe, gracias. Chegolle como o rap de Spotify, pero era Óscar Puente, non? Gracias por manter isto a flote. En plan, gracias, eres a única persona do Estado que ahora mismo está contribuindo a algo a que vai a ver o rollo público. Sí, no, que facemos, joder, moitos kilómetros, pero bueno, eu que sei, encantados do negocio. Que dicir, manexades vos a propia furgoneta ou hai... No. Ahora estás seguindo con Rodi? Sí, pero bueno, empezamos a ir con Rodi a partir do ano pasado, mediados de verano. Porque te teño escoitado eso, de alguna escapada que fixeste, o sea, de algún bolo que deras, creo que era en Huesca, de eso tamén falabas do concepto de delirio, desas últimas horas de viaxe. Buah, sí, é verdade. Na que a mente empeza a non unir os puntiños. Sí, efectivamente, esa foi das máis extremas, cando fomos tocar el 21, que deu ser en outubro do 23 ou así, ou novembro, eu sí que teño recordo das dúas últimas horas que xa era de noite e tal, de dicir, vale, que igual se me está indo, irremediablemente. É dicir, algún umbral ten que ter a mente humana na que se che está indo a pinza e non hai retorno. Claro, ainda non me pasou, pero naquele momento era como, pois igual este é a señal. Porque claro. Sí, era entre a risa e o llanto, pero constante, o mismo se me ocurrían vídeos de David Vidal que dicía, puñe isto, que de repente era como que estamos facendo con a nosa vida, de repente rollo de, vamos morrer todos, que animalada, era como, o sea, oscilar en nada,
por unos estados de ánimo que no tienen ningún sentido. Pero... O sea, imagíname, ¿no? Agarrado volante, vamos a palmar. Sí, sí, pero tal cual, ese era un mood. Sí, pero bueno, así que a partir do ano pasado empezamos a ir con Rodi, que de feito, que tamén aí ten su justicia poética, o noso Rodi é o meu caseiro, tío. A ver. É que a miña vida é moi raro. A ver, era tu Rodi, o sea, xa había relación previa a ser caseiro, como é o tema aí? O sea, aí faltan puntiños, faltan huecos por cubrir. Claro, que cando conto só o titular a xente flipa, claro. O sea, o meu caseiro é Jimmy, que é colega meu, que xa o conocío de antes. Empezou a ser o meu caseiro, pois eso, cando me vim para aquí para Coruña en setembro do 23, outubro do 23. E logo foi Rodi. Pero claro, isto se des tempo a contalo, pois bueno, non é curioso, peculiar, pero non é tan raro, porque de repente nun concerto, por exemplo, outro día en Sevilla, bueno, está aí con el merchandising Jimmy, que es mi amigo Rodi, e tamén nos vende el merchan, e peña, ponse loca, algunos que me arran, cabrón, pues por defecto, por lo de caseiro, que se falla muchísima gracia, es como la primera reacción, cabrón, eso está bastante malo, porque caseiro, calquera outra cousa, sabes, como o presidente de Intermón Oxfam, e tamén é o meu caseiro, cabrón, ese vai ser a reacción base, digamos. Hostia, tío, o sea que estades a nada de declarar a furgoneta zona tensionada, non? Sí. Sí, no, a verdade que é unha figura curiosa, única, desde logo. Hostia, tío, o primer caso, tío, caseiro de Rodi, tío. Hostia, e cando dicías eso, como son, que decir, son un lote de kilómetros, como é a convivencia a furgoneta? Ti impos, como cabeza visible, impos a ti o teu criterio musical, entendo que hai unha parte democrática aí. Ojalá fora así. Como vai o tema? Ojalá fuera un rollo tiránico de los buenos, de los de siempre. No, pues ao final, bueno, sí que ao mellor hai veces que, pues vamos 4, non? Clara, María, eu e Jimmy. Si 3 están moi a tope con escoitar algo, pues normalmente o criterio do outro, pues sí, da igual, aí a democracia funciona tal. Pero normalmente acaba, sí, hai como unha especie de consenso, hai uns cuantos grupos que sí que nos molan a todos, porque era unha amalgama, pues, loca perdida, que sei, Marcelo Criminal, Amaral, tal, claro, de repente, ao mellor, veño arriba sin que se entere moito, poño Black Sabbath, pero a segunda canción é como, por Dios, quita esto. Claro, hai como, bueno, míticas dinámicas, pues, sí, mítico vacaciones en familia, pero todos os fines de semana. Claro, eu en mis anhelos, pues no, sería primaría o criterio tiránico amablemente, pero non tiña esa suerte. Entonces non tirades de radio ou de podcast, así, dijo incluso para liberar a cabeza, ¿no? De todo... Tamén intentei... Que aí tamén pode haber drama, claro. Claro, intentei que entrase aí o rollo criminopatía e tal, e tampouco, porque, claro, que non... Aún parece que, claro, que o que todos escoitando na miña casa é o que escoita, vamos, lo que escoita todo el mundo, lo bueno, pero, Clara e María mareábanse cando había moito ensañamiento e tal na narración, será como nada. O consenso é Marcelo Criminal. Básicamente, a única cousa que podemos escutar todos é Marcelo Criminal. Ese é o abanico de... Que te iba a decir, entonces, ti isto estes ahora, joder, ahora máis ou menos acabaste xira de salas, non? Ahora xa empezar parte de festis, non? Tes o Compos Fest esta semana, os xoves, falábamos. O 30 venres, claro, sí, o 30 venres. O despois o surfing, non? Bueno, empeza xa aí toda esa vaina. Sí. Como é a túa dinámica, digamos, estou índome a rutina pura, quer dicir, de ensaios, porque, quer dicir, metes esas palizas, non? Como que contabas a semana pasada, falábamos, cando estábamos organizando o programa, de que hoxe en principio tiñades tamén ensaio. Sí, pero como ver, sí. Como vai esa parte de canto ensayades 3 semanas, cantas veces, como... A ver, eso sí que depende un pouco, claro. Falemos de logística. Claro, sí. Sí, porque ao final, claro, como... O sea, non é que teamos aí un calendario moi fixo, por exemplo, a semana pasada tuvemos que adaptarnos, porque eso, grabamos do Radio 3 o mércoles, entón ensayamos o día antes en Madrid, en míticos locales que se alquilan ali por horas tal,
sí que nos metimos moita paliza antes de empezar a xira para preparar o directo de ensaiar pues, moitas semanas constantemente, logo sin parar todos os días, Ahora, obviamente, polo ben do grupo, por seguir falando, non se seguir aguantando uns aos outros, ese ritmo baixouse de ensaios, entón intentamos adaptarnos pues, os días que vamos tendo libres e tal. É que no noso caso, claro, a rutina, quer dizer, hai pa quen vale esta dinámica e pa quen non. A rutina é moi rara, é moi caótica, non existe esa rutina, porque claro, de repente, para mí o que sería un domingo é un lunes ou un martes, e a partir de mércoles estamos pues, por aí adiante, sabe Dios donde, entón así un pouco cambiante todo. Pero bueno, eu como son así moi caótico e tal, pues a min, a verdade que... Joder, quero dicir, pero entre os ensaios estes, o apretón prexira, todos os bolos que estades facendo, quero dicir, ahora, como vos notades agora de sacar novo disco a este punto actual, quero dicir, ahora estará todo enjasadísimo, quero dicir, dentro que xa tiñades un directo malladísimo ahora, que xa... Bueno, sí, a ver, tamén, o sea, non é por redundar no tópico tal, pero que nós tamén é certo que como executantes somos xente moi limitada, entón a xente, claro, a cantidad de horas que nós votamos, claro, se as vota King Gizzard, claro, notase moito máis o resultado, sabes? Quer dizer, no noso caso, fai-nos falta ese suposta exageración de horas para tal, a nos fai moita falta, porque aparte este disco nos originalmente iba a ser, pues, o que dixen nas entrevistas, plug and play, non? Chegar, veña, gravamos tal cual o sonido que quede recollido que pasa nos directos tal, e ao final non foi así para nada, está 1000 veces máis fino que facemos nos directos, entón tuvemos que apretarlle moito para bueno, pues, para dar montado o propio directo. Entón xa che digo, no noso caso sí que joder, incluso se dunha semana para outra ainda tendo bolos, un bolo ou dous, o que sexa, se dunha semana para outra non podemos ensaiar, notase. Sí, sí, noto máis inseguro, tal, non... É un pouco máis eso, non? A sensación propia, digamos, que o resultado efectivo encima do escenario, non? Dese rollo de dicir, joder, entrar con máis dudas, digamos, a mellor algunha das partes que xa tendes marcadas de aquí firmouse un cheque. Tal cual, sí. Claro. Ostras, tío, é que che iba a dicir? Vale, falas de que non hai unha rutina, digamos, para a parte de ensaio, digamos, unha vez que está o produto feito. Pero a hora de compoñer, non? Que este é un programa de poesía, que sí, en teoría. Sí. Entón, tío, a hora de compoñer, non? A parte de letra, como partes da idea, partes dunha liña, partes do ton que queres tocar, do tema... Cada tema é diferente, cal é, digamos, o método do que te sirves? O ser algo tan persoal, digamos, con un toque tan... É unha boa cuestión, porque a verdade é que para o tema das letras e tal, eso nunca me preguntaran. Eu, a verdade é que o que sea o método que uso sempre é sempre o mismo, que é que eu teño, pues, como todo o mundo, claro, os blogs de notas do móvil, aí cheo de cousas que se van así ocurrindo espontaneamente, que logo cando chega, pasa X tempo, cando se acabou de facer o disco, pues sí que me dou conta máis ou menos das temáticas, ou de que iba, ou de que se ven reflexadas as preocupacións que tiña nunha época nas letras, pero nunca é que me sente expresamente un día diante, sabes, do ordenador ou dun folio en blanco e diga, non, xe vou falar de la fugacidade da vida, de la muerte, tal. Eso sí que non me pasa. Pero, se digo, no meu caso, sí que noto que llevo moito tempo, máis que tempo concreto de estar todos os días sentado X horas escribindo, o que sí que noto que estou sempre pendente, sabes, como de cazar aberto, digamos, a recibir, non? Aberto a recibir, digamos, máis... Eso sí que é certo que lle dedico moito tempo, e que estou como sempre alerta, digamos. Pero non é que... Igual debería facelo, pero non é que teña nin unhas liñas temáticas claras a hora de escribir, nin unha rutina como tal de facelo. Pásame que a posteriori, sí que me dou conta de, pues, estas cancións que me saíron nesta época falan moito desto, porque é unha cousa que daquelas que tiña preocupado ou que sexa, pero é todo así bastante logo. Hostia, esa relación que tes, por exemplo, cas letras, ti notas que Grande Amor que che devolve algo que non pensabas? Que dicir, compós
compós, non, está eso aí, obviamente, sin este partícipe, non, do entendo do que vas escribindo e demais, pero despois tamén tes esa mirada con respecto, unha vez que está terminado, de dicir, hostia, estaba pasando isto, non sei. Sí. Pásame, claro, co paso do tempo que, ao mellor, por exemplo, as letras do segundo disco, que para mí son dos tres as que máis me gustan, é o que a nivel, así, pues, lírico, por chamar de alguma forma, é o que ten máis, para mí, é o que ten máis sentido dos tres, o que máis guai tá, e, ostra, que como, bueno, como se me ocurriría isto, que paranoia estaría na cabeza nese momento. Eu creo que, nese sentido, o mellor que me dá a min, a ver como vou explicar isto, o mellor que me dá a min de volta Grande Amor, en tanto que o proxecto no que volco toda esa ansia escritora, é o feito de poder escribir, poder materializar de alguma forma o que a mí, o que me gustou sempre escribir. É dicir, eu, de feito, de cando nos coñecimos nós, eu era ese joven con deseos de ser poeta, que é prácticamente a pior cousa que pode haber baixo as estrellas, polo menos era no meu caso. E agora me conta, guau, eu en tanto que escritor así a palo seco, son malísimo, moi malo, porque teño, en canto me poño a escribir, non sei se é unha paranoia tal, pero para min é unha cousa real, non? Cando me poño a escribir, estou no mood mental, estou no ánimo de, veña, vou escribir en tanto que escritor. Buah, vale. E o resultado nunca me gusta, nunca. Sin embargo, en tanto que escritor de letras de cancións, bueno, estou moito máis cómodo, creo que non sei se yo parece a alguén desde fora ou non, pero muito logo que sí, como que ando un pouco máis na fina línea entre querer ser demasiado pretencioso ou demasiado pouco pretencioso, pecar un pouco dos dous lados, como que me costa isto que dice xente de atopar a súa voz, sabes? A hora de escribir como tal, non son capaz, pero encántame escribir, o proceso de escribir, jolín, eu que sei, sempre... Escribiste sempre, joder, non? Sí, pero do único que me empezou a min a gustar, é do único que estou medianamente orgulloso é desde que empecé a escribir en tanto que letras de cancións. Entón, a mí é o que máis me dá de volta, o feito de tanto con Grande Amor como con Ayatolá, como con Rastreadores, en xeral, logo. A hora de facer letras, o que máis me reporta é o feito de poder estar un pouco satisfeito da miña labor de escrita. Por exemplo, eu sempre gustou, jolín, logo a literatura e tal, pero sí que noto que hai como un certo, traxe ou unha certa impostura cando intento escribir ao marxe da música, que eso sí que non teño na música. Que supoño que a xente que lle pasa ao revés, claro, pero a min é así. A mí pareceme totalmente máis complicado o paso que distí de cando faz música, por varias cuestións. Primeiro, de como ten que casar eso, porque ten outras normas, obviamente, opera noutro plano, pero despois tamén pola parte, meramente expositiva. O sea, quer dicir, o libro, dentro de que podas recitalo, expoñelo como queiras, aguanta moito máis que ti mismo non encima dun escenario expoñendo iso, quero dicir, isto é totalmente personal, pero a vista das túas letras eu flipo ca capacidade expresiva propia, desa, dentro de que hai temas de todo tipo e demais, como queramos velo, dentro de que podas dicir isto é máis broma ou isto máis duro e tal. Pero, tío, dentro disso a mí parece complicadísimo esa capacidade de apertura expresiva, sabes, de expresar esa parte neses términos, quero dicir, poder escribir desa forma e que todo funcione, tío, non sei, a mí pareceme que me agarrotaría moita máis a man a hora de escribir eso, sabes, e seguramente me iría a outros sitios ou a hora de expresarme eses términos tan persoais, tío, que o contrario, tío, decir, a mí ahora pues un libro, pues escribo, tío, gracias a Dios a que nadie lee, pues non pasaría nada, sabes? Pero ir a joder un cubata a un bochinche mentre a gente tocando sempre hai, pareceme moito máis. Pois que curioso, claro, supoño que aí tamén entra, jolín, que bonito que che parece eso, claro, a min aí xa entra a percepción de cada un, porque para min, eu acordo, jolín, de cando empezar a escribir, xa non só para letras, digo, antes de empezar a escribir para letras, cando tiña un WordPress, digamos, claro, para min, aí pasábame eso mismo contigo, dicía, guau, eu
joder, que fora a Foz, desde Burela tampouco é tan longe, pero, bueno, con chaval de 17 anos era medio aventura. En bus comprar o Inflamable, cando saíra en 2012, foi 2012, non? 2012, sí. Tía tamén un segundo de bachiller, claro, sí. E agora me diré en bus a Foz, volver tamén no bus lendo e tal, e dicir, buah, teño que fazer algo que se parezca a isto. Hostia, porque aparte, claro, tiña ese rollo que tamén, así un pouco, non sei se a ti a comparación, claro, che mola ou non, pero a mén como que me recordaba un pouco ese rollo de Ronsel, que tal, que a mí molaba moitísimo daquelas. Total, sí. Claro, ese punto... O sea, a mí pasou o mismo con Rosel, que era o camiño, sí. Claro, entonces era como, guau, que tengo que facer algo así tal. E tamén que naquela época eu estaba, vamos a ver, estaba completamente loco con Terbutalina, que tiña unha lírica medianamente parecida, entonces era como, guau, tío, que conseguir fazer algo así. Claro, cando intentaba, eso eran resultados bajísimas tofas, unha cosa terrorífica. Sin embargo, claro, como non sei por qué, sáleme por máis fácil o outro, logo o rexistro meu, que tampouco está tan longe deso, pero sí que como un pouco máis de agotamiento existencial e tal, claro, pues ponía como, buah, sí, é que sí que se intento fazer de outra forma, non dou. Por iso te digo que, para mí, no meu caso, as cancións sí que me permitiron o rollo de dicir, vale, isto é o meu, que esteña mellor ou peor, pero este é o rollo polo que me gusta tirar e tal. Cando escribía sin ser para cancións, pois eso, bueno, pues tivo imitar o estilo de Samu, ou de repente descubría eu que sei, daquelas, por un profesor que tal, si, a Kerouac, pero veio, vou fazer tamén o mismo, o sea, como que non, basicamente non, era non, digamos así, tal. Entón, sí, supoño que... Joder, curiosamente, tío, o sea, xa che teño visto algunha vez, non, falar de... Porque constame que tamén che flipaba, todos pasamos por eso, pero... O Bukowski, non? Sobre todo cando eres adolescente e malinterpretas Bukowski, non? Que dicir, ou por menos e co tempo podes volver a él e quedarte con cousas bastante salvables, tal. Joder, o Kerouac, o que falas, sabes? Vexo moitas cousas dos beatniks na lírica que hai en Grande Amore, que decir joder, tío, porque hai ese punto de que non sei como dicirche, tío. Joder, me estou metendo en terrenos que non debo, non? Pero, por exemplo, unha cousa que a mí me flipa, que pouca xente é capaz de facelo e que tiña sentido, por exemplo, eu non sei, como seguramente ten algún tipo de categoría que se poda expresar de outra forma, non? Pero o uso de palabras grandes, o uso de palabras absolutas ou rotundas, non? Os todos, tío, sabes? En plan, todo é pouco, todo é demasiado, todo é de broma, o sempre, tío, sabes? O sempre que está moi presente no teu... O sea, en moitas das túas cancións, ese sempre que é totalmente abafante, sabes? É totalmente... Sempre se presenta como unha idea de agonía, ou sempre hai ese punto e tal. Joder, facelo é que non sexa vacío o nivel de expresividade que ten as cancións, a mí parece unha puta pasada. Como chegas a eso? Quer dicir, é que cando leo as letras tal, digo, joder, ten que haber un nivel de liberación a hora de escribir, de romper. Porque é moi fácil que podas escribir eso e dicir, voulle dar unha volta ou así, pero ter esa esencia de tal, e que sea, tío, é eso, tal cual, non hai máis que lle podas meter, ni máis que lle podas quitar, tío, está... Que guai, jolín. Non sei, tío, pero como eso, unha vez que tes a canción feita, miras a letra, como a retocas, ou como esa parte de selección? No meu caso, sí que, por exemplo, neste último disco, no terceiro, cambiou un pouco, porque xa intentaba facer un pouco máis musical, enténdase logo, menos hip-hop bases que os outros, entón xa foi un pouco diferente, pero hasta ese momento eu realmente, claro, era un proceso medio raro, non? O sea, era un proceso, pues, moi que viña, creo que moi herdado da tradición, pues, do hip-hop e tal. Eu non é que tuvese nunca unha canción inteira, o que sea música, unha base e tal, e veña, agora teño unha letra para que encaixe neste tempo que hai aquí e tal, senón que eu collía, pues, loops, basicamente, e sobre eses loops ir facendo letra. A maioría de cancións saliron así, o 90%. Así, hostia, vale. Era como, pues, sí, eu supoño que está como, pues eso, como fará o Heavy, como fará o Rebelde Inframundo, tal, que é, pues, ter un loop e logo ir tirando. Sí, soltando tal. Eu xe chico, no meu caso, claro, que
por unha parte, agrádame moito, claro, cando a xente fai así como un jolín, reflexións que non fai reflexións tan profundas sobre as letras como estás en tú, pero quero dicir, como que cando se menciona algo deso, é moi bonito, é moi agradable, pero por outra parte tamén me sinto xa non impostor, senón vacío de dicir, guau, tío, igual son tonto, porque é que non, o sea, no meu caso, non, o sea, hai cero reflexión. Sí que a posteriori leo e digo, Dios, canta término absoluto, pero chucho que no momento é cero, sabes, como todo intuitivo totalmente, pero a nivel que a veces digo, joder, pero claro, pues debería hacer as cousas como máis conscientemente, porque hai que hacer, o sea, chucho, por eso que... É que difícil, joder, a mí parece, o sea, dixoche no sentido de, porque falando con outros grupos, non? Cando van facendo outras cousas e tal, e ves que queren o que dis ti, quero facer outra cousa, porque a min tirábame eso, tío. Pero saber escoitarte a ti mismo das cousas máis complicadas. De feito, quero preguntar, joder, ahora, sabes, terceiro disco como Grande Amor, digamos, como te afecta a hora incluso de compoñer, de escribir, a idea de que sabes como recibe a xente a cousa? Xa. Hai unha parte aí que dis ti en plan de joder, a peña díxome, teño este feedback con respecto a estas cancións, isto con respecto a outras, a hora de compoñer, porque dá a sensación de que non, o sea, dá a sensación de que se mantén, sabes, a salvo, a cousa. Sí, a ver, eu aí creo, isto, de verdad, non o digo en plan aí Guardiola, falso, ni nada de eso, pero sí que creo que no, o sea, vamos a ver, porque hai moitas cousas desde que saleu Grande Amor, que hai moitas cousas que non foron mérito meu, senón que foron circunstanciales de cando saleu o proxecto, o momento no que tal, empezou a escoitarse no COVID, empezou a ver bolos que son moi asequibles para un grupo que era unha persona con sampler, e era moito máis fácil que de repente levara daqui de Ría a un sitio porque eran 9 personas que veñen cada un dun lado, tal. Quer dizer, hai moitas cousas que eu creo que foron vindo e que non dependen de min. Agora, o que sí que é verdad, que sí que estou, jolín, orgulloso e tal, é que, nese sentido, que da igual que é un orgullo que non vale para nada, que a veces estou na cama e digo, guau, sí, pero só vale para eso, que é o de, sí que non prestarlle moita atención ao que a xente esperaría do proxecto ou ao que a xente máis gustou do proxecto, porque ainda a día de hoxe, eu noto moito cando vamos tocar por aí adiante, o disco que máis se vende é o primeiro, o que máis gustou a peña foi o primeiro disco, as cancións de feito máis desenfadadas, máis, que era así como máis coñero, máis chabacano, máis tal, foron as que me entrou a xente, joder, perdón por ser tan sexy, vémonos no baño, tal, esas son as que lle gustan a peña. As demás, pues sí, hai un fondo de armario que tú dices, Dios mío, que delicatese, pero a peña ainda a día de hoxe nos conciertos é, pero toca, pero non ser tan sexy. Claro, a min, esas cancións, pois non sei, a día de hoxe non son as que mellor gustan porque foi derivando o meu gusto en cousas máis pesadas, máis oscuras, máis tal. Entón, nese sentido, sí que, claro, a miña cabeza aí opera un pouco de decir, no, vamos facer o máis oscuro, o máis raro, o máis que me salga a mí no momento, claro, tendo en mente que, ojalá, claro, para min iso, a tope con que lle gusta a peña, con que fose lo máis masivo posible, todo tal, pero sí que me gustaría que se sigue funcionando, de feito, me conto que en parte moita xente sigue escoitando o proxecto, xa sigo por la rémora do primeiro disco, porque tanto o segundo como o terceiro flipas o baixón a nivel de entrar ya xente, flipas, pero, o sea, eu estou contento con eso. A top, sí, pero infinitamente menos. Normal, tamén, jolín, porque de repente é unha cousa moito máis oscura, moito máis rara, pero deso sí que me... A ver, non sei, bueno, sí, nada, sí, tetes as cifras, sabes? Sí, logo... Supoño que cando algo é tan grande, o sea, cando algo supera, digamos, un tal, e hai un público un poquinho maior, pois a mellor é un tipo de público que é máis easy listening e justa lleva a mellor unha cousiña máis... Exacto. O sea, despois tamén a parte emotiva de descubrir isto nese momento. Eso, exacto. E teño un cariño especial, sabes? A xente que lle gustaba o Life in Catoira, que dicir, pois... Claro. Pois perfecto. É que te vou dicir eu. Eu creo que eso pasoulle a moitísima xente, quer dizer, eu, claro, para min, o traballo máis fino, o máis top
de Tributarina foi, non sei se era o quinto, o Automano que era o quinto, o cuarto ou quinto. Claro, iso é increíble. Claro, pero moita peña era como, Rajoy, yo te quiero, que todo, que genial, sí. Pero claro, eso é mítico, eso pasou sempre, que decir, non é nada novo. Claro, ten sentido, porque incluso nos mesmos somos tamén hai unha parte, bueno, eu no meu caso non, porque eu son, para as escoitas son bastante raros, suelen gustar nos discos que menos gustan, ou que son objetivamente os peores de certo. Sí. Pero sí que é moi habitual eso, non? Dicir, joder, isto xa non era o de antes, sabes? Sí. Pero no vosso caso, tío, non me jodas. Pues, tío, todo curioso, é mítico orgullo de querer ser máis punky ou máis especialito que el vulgo, sabes, como de, vamos a seguir facendo bizarradas, o máis oscuro posible, jaja, que bien que non nos vendimos a nadie, que casi nadie importa que nos vendamos ou non, pero sí que é un mecanismo raro, porque logo na miña cabeza tampouco é buscando abertamente unha confrontación de non, hai que romper con tal, non, é simplemente de, pues si isto cola, e de repente a canción que pecha o terceiro disco, Flor dun día, que é así das máis duras as cousas que fixemos, se esa canción para a xente é o novo Perdón por ser tan sexy, genial, ojalá o sexa, non vai ser, obviamente, non é imposible, pero coño como, genial. De hecho, eso recórdame moito ao documental este dos estudios que fixera Jim Jarmusch, que salía falando, non sei se era o propio Iggy Pop ou uns dos outros tres, que dicía, claro, nós a hora de compoñernos, eu que sei, estábamos ali encerrados os catro, ali en Ann Arbor na casa e tal, o sea, non tiñamos ninguna teoría detrás, nós pensábamos que estábamos facendo cancións de Dolly Parton, e logo íamos tocar e a xente flipaba, porque estábamos aporreando contenedores vestidos con purpurina e berrando, pero para nós era unha canción de Dolly Parton, e xuche, por Dios que eu entendo eso, ese mecanismo, e digo, claro, non pasa, digo, serei Pablo López, sabes? E digo, non estou presionada a Pablo López, pero eu chico na miña cabeza, é como, sí, ¿no? Más ou menos parece, Joder, Nuno, nesa escuridade que falas, non? Cara a que consideras que está indo o proxecto, non? Digamos, a eses sons máis oscuros, creo que te está comentado que tamén hai a influencia tamén de María de Clara, non? En certo modo, polo menos chegar aí pola parte en la que sea máis orgánica, non? A mellor de son. É curioso porque no noso caso hai moitas contradicións e anomalías xuntas. O que nos permiteu, en efecto, facer o rollo máis instrumental, eso, máis denso, máis oscuro, tendo máis influencias, eu sei, de metal que antes, é a incorporación de Clara e María, que Clara e María son refractarias total a esas influencias. Eu eso, cando vamos a fútbol, quero poñelles ou Venom ou Discharge ou así, elas é como, tío, quita isto, quita isto, por favor, sabes? Pero ao mesmo tempo, a hora de tocar nós un trasunto deso, sí que fai gracia, é como, é divertido, pó directo, pero isto non pode escutar na casa, non pode escutar Zeke, na casa que me dá mal, o sea, entón, claro, ao mesmo tempo tamén son como o contrapunto, porque eu tamén, si me enroco de no, pues esta, vamos a baixar a voz na mezcla nesta canción e darlle máis fuza á guitarra e tal, e veña, canto máis roto todo mellor, pero de repente era así como, no, vamos a dar un pouco de relax aos oídos da peña, vamos a rebaixar un pouco, vale, veña, rebaixamos. Entón é como un equilibrio que o mismo que permite que o proxecto vai hacia un lado é o feito de que veña doutro, que vei a nivel composición, a nivel da propia letra, é algo que tamén, o sea, entrades os tres ou entras ti e tamén te ves influenciado pola súa presencia, digamos? Como funciona esa dinámica? Aí pasa unha cousa que é moi curiosa, que é que eu, pásame igual a nivel musical, pero que a letra, claro, como é o que máis pasión lle posa, o que máis pos de ti, pois ainda notas máis. Que é que eu, por exemplo, non son capaz de escribir sendo eu o único criterio, sabes? É dicir, sí que non me gusta, a mí non me funcionou, e os resultados que vim de facer eso non me acaban tampouco de gustar, os procesos completamente colectivos de creación dunha letra tal, porque
creo que se acaban levando a la nada, sí. Ao final non ten identidade, ou é probable que se vaya cara a eso, dentro de que poda haber excepción, sí, pero sí. Exacto, no mellor dos casos a Gigatron ou el Reno Renardo, cando é máis fino o rollo, e nos peores a unha pretenciosidade terrible, como que é como vivín eu. Pero tamén é certo que non son capaz, xurcho, que non son capaz de facer unha letra defendela a muerte ante que non faiga falta si estou recibindo feedback negativo, xurcho, son incapaz, porque digo, sí, efectivamente, pode ser terrible isto, pode ser. Entonces, eu, tanto Clara e María como Xaime, que nos fai os videoclips, que é moi amigo meu, Lucía Hidalgo, que dedicamos a unha canción que tamén é moi amiga miña, eu creo que, de feito, os primeiros aos que lle mando as letras son Xaime e Lucía, e é raro, e vino, jolín, co paso do tempo, ao final, xa temos conceito, 20 pico cancións editadas, non son moitísimas, pero xa van sendo algunha. É raro que se lle salta algo que a Xaime e Lucía que non lles guste, é raro que acabe quedando, na letra, porque digo, sí, claro, pode ser. Tamén creo que é porque, nese sentido, teño sorte de que a xente que teño moita afinidade, ao mellor non 100% en que nos gusten os mesmos escritores ou as mesmas películas, os mesmos grupos, pero sí que a nivel humano temos como moita conexión, entón digo, vale, sí que entendo o que lle pode chirriar aquí a este ou este outro, e se, por exemplo, a un dos dous lle falla algo, pero o outro ve moi claro, bueno, suspendes un pouco o xuizo e esperas un pouco de tempo, pero se os dous, ten pasado, se os dous hai unha parte que non lles cadra, digo, vale, non, isto ten que ser... É criterio decisorio, eso, vamos, dejamos, sirve como para tomar decisións. Sí, é que a min pasa igual que a música, xuro, non sei se é porque, non sei se por bromas, por unha propia carencia de algo tal, pero a veces escoito a peña falar que está como moi convencida de que algo está guai, e eu non son capaz de dicir, no, se esta letra está ben, está genial. De feito, vamos enchernos e vamos a falar de cousas, eu acordo de estar grabando a canción e a punto de desbotar a idea, e Andrés, que fai os coros, que é o baixista do Yatolá, que fai os coros nesa canción, dicindo, iso é moi divertido, está ben, deixa, eu, seguro, sí, deixa, eu, todo deixámoslo, e mira, é das que máis lle gusta a xente. Eu non son capaz de ter esa seguridade, porque sí que é certo que, claro, dá un pouco o rollo nihilista moi fácil de, sí, claro, pode estar ben, pode que non, eu que sei, porque que basicamente é como, sí, que é moi difícil saber, xa non, que ni siquiera que vai funcionar, nem é por funcionar, porque lle gusta a xente ou non, incluso a mí mismo, que as cousas que faigo eu, costame moito, porque sí que creo que as letras de outra xente ou que a música de outra xente, sí que creo que podría colaborar nese proceso de composición e tal. Agora, a fazer as miñas, costame horrores. Fai pouco foi a presentación da antoloxía esta que creo que compilou Xavier Cordal para Reixa, e na presentación, falando ali con Reixa, dicía, teño sempre clarísimo que algo vou sacar algo, se a xente non me gusta, que se joda. Eu como, eu nunca pensei... que vértigo, non? Que vértigo. Eu non sei se é un rollo generacional, que seguro que sí, que a miña quinta, pois sí, seguro, quer dizer, porque hai unha necesidade de agradar que ao mellor non había antes, que nese sentido é cero... Antes non estaban expostos a miles de persoas no seu baño, sabes? Cando había un móvil, non había un móvil que che dicía en todo momento... Claro, é polo feedback, sí, pode ser por eso. A parte de exposición aí directas, non? Claro, eu paso e digo, eu non... O sea, nunca pensei eso, digo, vamos a sacar esta canción e se a piña non lle mola, que se joda. Que a mí tamén estamos facendo un produto que podría parecer que ven desa idea, porque, claro, querendo facer algo family friendly non faz, grande amor, claro, como concepto, como produto tal, é medio extraño. Pero ao mesmo tempo, tío, que se era parte de expresión interna, quero dicir, que unha... Joder, que a alguén se está abrindo da forma que te abres ti moitas cancións, tío, de... Joder, que hai moito de algunhas cancións, tío, que falan desa rayada, dese falar interno que tes, tío, e cando eso compartes, tío, quero dicir, é unha parte que obviamente compártese porque se busca unha conexión, quero dicir, a xente, joder, ti como persona que estás coitando, empatizas tamén por esa parte, non? Que hai unha búsqueda de conexión, que non é algo desto de...
eso, non estou facendo isto de espaldas ao público, soltei vos isto, marcho. Joder, os directos hai moita vontade de conexión, quer dicir, moi comunitario, joder, quer dicir, non? Que moitas veces eu tamén digo, non será, que seguro que é, non será unha especie de exercicio compensatorio de búsqueda de aceptación da peña. Se eu noto moito, digo, eu teño necesidade constante de que nos directos a xente este como mostrando moita euforia, como moi animada, como moi tal, porque que senón dame unha tristeza, pero xenuína, xuro, xa como de, necesito que haxa algún tipo de afecto de volta. Que eu ves eso que comentaba, ¿no? De Jim Morrison, que cantaba de espaldas, que daba igual todo, botaba mi puñeta a peña, tal. E digo, o sea, que me flipa eso, mólame, joder, o rollo punk que a min, claro, que vou dicir, eso encántame. Pero despois vexome aí, e digo, non, se non estou tendo todo o cacho como unha aceptación enorme, e de feito, pasa moitas veces que estou no concerto e todo me parece pouco. Acabamos a última nota e digo, esta, hoxe non estaba... Hoxe non, hoxe a peña non entrou ben. Logo vexo stories e tal, eu sen endemoniado, perdido, a berros, pero para mí sempre é como pouco. E supoño que nas letras tamén, por algún motivo, tamén debe ser, xuro, como a miña forma de buscar comprensión na peña o feito de abrirse así e tal, tamén porque, isto, digo moito, non quero repetirme, pero é certo, eu no escenario, bueno, que sei, si ainda salto, berro, tal, parece que tal, pero logo sí que no meu día a día son unha persona, pois máis ben introvertida, e que me costa, pois, si abrirme así de primeiras, pois, costame bastante, entón, claro, teño esa vía de expresión das letras, que é o que dicías tú ao principio, de estarse abrindo tal, claro, que para min é o normal para min, porque é o ámbito no que eu fai, porque é como se de repente me, sabes, fallase esa pata da miña vida, como, a ver se que hai, pues, sí que hai unha putada, sí. E con tantos, quer decir, como te diría, a ver, pregunto desde o descoñecemento, Sí. Eu nunca fixen, bueno, hasta recentemente, un dos últimos libros que fixen, sí que un poquinho mostro, asomo a patiña un pouco, non? De cosas máis persoais e demais. E xa estou notando un pouco como vai o tema. Dentro de que fixen poucas presentacións, vou vendo como vai o tema. Joder, como é facelo tantas veces? Xa vou a cuestión de volumen, de facer letras que che interpelan tanto a ti, tantas veces, e convivir con sensacións de autoexigencia como tan grande como dicir, joder, estou che amosando isto, audiencia, hoxe non estou sentindo que conectemos da mesma forma. Claro, é que eu dicir, hai moitas veces que eu sí que noto que dicir, o sea, hoxe estou non facendo en piloto automático total, non por nada, senón porque, claro, é imposible estar extasiado sempre de, claro, ao final é unha letra que, estás repetindo centos de veces, o sea, a de, eu que sei, esta pena que a veces teño, que é así, claro, esta pena cantas veces, non, decir, entre ensayos, miles de veces. Que tampouco me pasa eso que dice moita xente, por exemplo, dicen moitas entrevistas muchachito, eu de sempre que quiera, odio esa canción, non me representa nada, non me gusta facela. Eu eso non me pasa, así que xa digo, como vexo que a xente lle entra ben, digo, bueno, adiante, tope, aí poden a vena queda bien e tal. Pero sí que hai veces que, obviamente, moitas veces, que tú estás facendo... Claro, a letra é como pura, non sei como dicir, a interpretación é xa memoria muscular do corpo, sabes? Incluso a parte emotiva é como memoria muscular. Pues, claro, é xenuinamente emotiva, pues, en veces contadas, pues, porque de repente neste concerto están Dani e José, os meus amigos de sempre, que puderon vir despois de non sei canto tempo, entón esta canción que me recorda a tal, hoxe é especialmente tal, pero sí, eu en ese sentido creo que se parece bastante, dá a impresión, sin ter estado nunca nese mundo, a como lle pasará a xente do teatro, ao final a Total. 15ª vez que fas La Casa de Bernarda Alba é imposible que xenuinamente chores, pero
sí que ao mesmo tempo interiorizarse tanto o proceso, o mecanismo tal, que sí que xenuinamente choras, Bueno, sabes, pero claro, é que aí hai traballos, claro, que é como... Teño falado así con Peña do Teatro a propósito de cousas como esa, non? Que é unha cousa que me fascina, de sexa emoción de chorar ou outro tipo de emocións para que se resulte genuíno. E claro, que falan de todos os exercicios que hai para eso, que é como dicir, vale, pois eu teño que conseguir en esta escena para que eu este nesta intensidade, hai 5 minutos previos ou o tempo que sexa no que eu teño que estar entrando nunha serie de exercicios para que cando chego eso hai ese cachiño de verdade aí. Ao mesmo tempo, pareceme unha puta animalada, sabes? Porque en plan de, tío, non é unha exposición, joder, que é un rollo físico, xa propiamente físico, tío, que é desgastante, que flipas, tío, decir de... Sí, eu, vamos, creo que é que, claro, dame certo pudor, entre comillas, verme eu falando neses términos, porque digo, vai parecer que é como todo un rollo funcionarial, pero é que non é, o sea, ou dices, vou fazer esta canción que só vou executar 8 veces a miña vida en público, ou faz ese extremo, ou faz outro de, pues, as que veñan e intentar pues, dar de min o mellor que poida as veces que tal. Si, eu creo que non hai... No meu caso, sí que eu noto que moitas veces é por puro... Sí, é pura memoria física do corpo de, agora apreto aquí a berrar, e hai veces que o mellor, claro, mítico, tú estás aí pues, un pouco máis de dicir, non se leu moi ben, ou se quedou así un pouco medio gas, e de repente ven alguén, Dios, como emocionei en este cacho, tal, joder, genial. E outras veces te dicen, Dios, dímolo todo, e a xente non deulle un pouco máis igual, pues, vamos, é máis clásico que nada, vamos, pero sí. Outro día sentíalle a Bad Bunny falaba, non, sobre o tema do difícil que era para él o tema do directo, non, que era na parte que él, non sei como expresaba, pero dicía algo tipo, aí é donde sei que isto é un traballo, non, en plan de, a parte de execución e interpretación en directo, non, e que a parte do estudio para él seguía sendo esa parte, ou ser, el considerala máis creativa, sí que era como a parte que consideraba, entende esa idea, máis hobby, non, nesa parte na que a idea de que sería algo que seguirías facendo aínda que non fose o teu modo de vida, non? De considerando o traballo como esas cousas que faz porque che pagan, senón as farías. Sí. Que parte, hai unha parte da música que consideres máis hobby que traballo ou que digamos, isto vaime solo e ojalá fora isto solo, e outra que dixas, en plan, bueno, isto é algo que teño que pasar. Por exemplo, o día do teu cumpleanos falar con un tipo... Pero ao mesmo tempo, claro, eu aí noto que hai unha... Pois sí, unha percepción distorsionada da vida que eu tuve sempre, de serie, logo, que encaixa moi ben con eso. Quer dizer, para min, o sea, entendo eso que dice Bad Bunny, pero eu, incluso, o directo, que eu disfruto moito toda a experiencia, de repente ir a Granada, de repente estar en Sevilla, dormir, sí, 5 horas para ir para non sei onde, pero incluso esa forma na que vas reventado, non sei, gusta, o sea, é que xenuinamente disfruto, por como son eu, por experiencias previas miñas no mundo adulto, sei que outro traballo, que eventualmente vou ter que telo á forza, porque isto vai durar para sempre, a min, angustiaríame moito, sabes? Sí, supoño que será por unha concepción da vida torturada, tal, pero pasa a moita xente que disfruta da vida que implica a nivel caótico isto. Moitas veces penso, levamos uns cantos días fora da casa todo reventado, Dios, como me molaba ir para Burela a opositar e ao carallo. Claro, pero se realmente o quixera, faría algo, o sea, como que gusta meter esa válvula de escape para soñalo, gusta meter eso aí como nunha habitación de decir, sí que... Sempre queremos estar noutro sitio, sí. Esa idea de, bueno, ahora estou aquí, pero, joder, que ben estaría se tu era... Eso é. Que idílico sería estar, eso, en Burela e indo, eso, os viernes ali con Jota ao que va. Xa, pero se quixera facer eso, faría algo, o sea, encamiñaría a miña vida a eso. Eu, xa digo, a parte, gusta tamén, jolín, moito o de a parte do estudio, que hai moita xente que é como, como que ten unha certa aproximación aí tensa de distancia co tal, eu, se pudiese estar seguido grabando, si que o faría, porque é divertido, tamén ten a súa presión, claro, porque é que vai quedar plasmado e tal, pero gustame moito, mas digo, logo de ir tocar e tal, pois, é que, gustame, paso moi ben, sí, non sei, é que non... O
O sea, entendo logo ese tipo de perspectivas, pero a mí chivo é que disfruto eso. E sobre todo, eso, é que non me imagino que se teño que facer outra cousa, fareina, obviamente, non é que me vai a botar aí a morrer no cureto, pero sí que non me imagino outro modo de vida, outro plantexamento de vida no que estaría pues, máis cómodo ou con menos, non sei, con menos angustias co día a día. A min, en certa forma, se chigo, o feito de non saber moi ben como vai ser a semana que ven para min, pues, gusta. É que, sí, non sei, ten algo que me... Joder, é curioso, porque nas letras, o sea, ao largo dos discos, sí que permanece unha idea de... a idea de esperar, en plan de... como de promesas incumplidas, non? De dixeronme que as cousas iban a ser dunha forma e son doutras. Esas expectativas... non sei, tío, como ves agora, digamos, agora co bagaxe que xa tes como con grande amore? É dicir, como convives con respecto a eso, non? Dentro de as cantidades de mentiras que nos foron soltando de cales eran os pasos a dar na vida e demais. Sí. Como visualizas agora que xa tes 30 anos, non? Claro, é que efectivamente, esa é a situación, claro, que agora está como a balanza eterna, por un lado, efectivamente, sí que hai, pues, home, hai unhas certas ansiedades que con 21 anos son máis grandes que con 30, iso é certo, dache un aplomo tal, pero tamén é certo que cada ano que pasa tes un ano máis, obviamente, eso a matemática aí é... Matemáticas, sí, hasta aí está. Eso aí non falla, claro, é un ano máis que estás estirando a esa especie de ensoñación post-adolescente de, claro, de como a ir por aí adiante, claro, tocar con unha cami de Turbo Negro, que é genial, pero claro, tamén por un lado dices tú, isto, home, en algún momento acabará, e se acabase aos 27, bueno, pues incorporaste a unha vida de adulto funcional a día de hoxe con 27, 30 anos moi fácil, claro, con 37 xa non é o mismo, con 47 xa é unha animalada, quero dicir, sí que é unha perspectiva que teño moito de dicir, vale, son claro, consciente de que eso, jolín, é un, pero a moitos niveles, logo, é un modo de vida que sí que é dificilmente aguantable no tempo, tanto a nivel físico como de que a propia xente siga tendo interés en verte para sempre, eso non pasou nunca, non vai pasar que total, no, pero claro, olvídate, olvídate, o sea, quero dicir, sí, a ver, por favor, tío. Sí, pero quero dicir, obviamente, é que claro, aí pasa unha cousa. Dentro de raya, eu entendo que podas, joder, ter preocupacións e tal, porque é de natural preocuparse e tal. Igual non é o meu rol dicir isto dentro deste programa, nin nada, bueno, este programa, sabes, que sí. Non vas ter fallo, non? Quero dicir, esto, supoño, ahora son este pureta que te dice de que va la vida, ¿no? No. Pero Nuno, tes o máis difícil que se pode ter, o sea, o máis difícil, o sea, despois o resto son, joder. Sí, non digo que non, pero sí que é certo que, jolín, visto desde fora, porque aparte, claro, eu desde 14 anos, outra cosa non, pero ler ya Wikipedia a todo canto me gustaba, eso, ainda llevo 3 horas a Dios. Entonces, claro, que a todo mundo, o sea, eventualmente, porque é imposible que non, a todo mundo, pues, hai algo aí que da tua conexión co mundo, co público, tal, co momento, tal, sí, é inevitable que non. Eu tamén dome cuenta de que o feito de que eu me poida dedicar solo a música cun proxecto tan raro, tan extraño como é Grande Amore, depende de estar mantendo no tempo un nivel de exposición, entendamos, non exposición en plan Madonna, Dios mío, pero sí que un nivel de estar por aí adiante que non é lógico, non ten sentido. Entón, claro, as cousas que non son lógicas non teñen sentido, pues, está moi ben, seguro que me acordarei en algún momento de Dios, eses anos que tuve dedicamos a la música que íbamos por aí adiante, que de puta madre, pero o normal é que eso se equilibre, quer dicir, o Alcorconazo, como molou o Alcorconazo, sabes? Claro, pero foi unha vez, sabes? Pero ese, jolín, el orden cósmico, o sea, é normal, joa, pero ten sentido, non digo ni siquiera con amargura ni nada, é normal, eso, joa, pues pasa, é como bastante que pasou, abondo que pasou, pero sí que, desde logo, non a entropía existe, eso é así, logo, logo é normal que non
tiron tal. Entón, xa digo, sí que creo que axudoume, sobre todo nos últimos 2 anos, creo que velo como perspectiva un pouco máis calmada e dicir, bueno, pues veña, si chegamos a esto de vivir para combatir un día máis, xa está guai, xa a tope, xa o feito de que pode haber eso, Grande Amore 4 xa é unha animalada, xa é unha victoria enorme, non ten sentido proyectarse moito máis que eso, pero ao mesmo tempo, dentro de ter esa certa calma, entre comillas, tamén hai un componente que a mí pásame moito, supoño que todo xira, estou dando cuenta do que estamos falando hoxe, que todo xira moito en base á aceptación externa e á validación externa e tal, que a mí pásame dicir, Dios, pero, joder, co bonito que é, que te paren e che digan, buah, como me gustou este disco, ou esta canción, ou esta letra tal, ai, que putada cando deixe de pasar, sabes, como co agradable que é, que me queixo de cago tal, a veces de dicir, Dios, ahora tive que ir por non sei onde era tal, eso, que estaba na casa xogando a Baldur's Gate. Xa, pero ao final estou 3 horas xogando a Baldur's Gate, que digo, buah, que ben estaba se me estivera parando un paisano pola calle, é un fenómeno, veña a seguir así, vai, co bonito que é eso, Dios mío, sabes? Pero bueno. Hostia, tío. Nuno, moitísimas gracias pola conversa, tío. Bueno, nada. En serio, tío, síntome fatal. O sea, despois da paliza que me contaste a semana pasada, tío, o día do teu aniversario, ainda que me dijas que non, pero corteche a partida do Baldur's Gate. O sea, quero dicir, eso sí. Eso é verdad. Joder, tío. Gracias pola túa franqueza. Nada, que dá justo, tío. Nada, convidar a xente, bueno, vanche ver, o sea, a xente que quera verche vanche ver, está no Compostfest, está no surfing, ocasións ainda hai, sí. Ocasións hai, quero dicir. Cando se publica o directo de Radio 3? Publicouse xa? Pois non, suele tardar como 3 semanas ou así, supoño que ao mellor a finais de maio, non dixeron data seguro, pero igual finais de maio, cousa así. Vale, entonces que bote un vistazo por aí, tío. Nada, reiterar as gracias, darche os parabéns polo curro que estás facendo, tío, e polo tema, tío, porque é unha pasada, tío, o sea, eu vexo cunha envidia, tío, dixo de si, Dios, tío, encontrar a forma de expresión e a cousa, tío, pareceme, sabes, con envidia creativa, tío, de decir, joder, que guai, tío, de pues eu vi lo rematado aí, tío. Pasa o mismo ao revés, tío. De feito, non me acordaba, perdón, que a última chapa que dou, acordame outro día que hai unha canción que mola moito dos Helicopters de You Are Nothing, I Am For Real, dice. Pero pásame ao revés, que a peña que me mola, tío, Dios, pero si non tengo nada que decir, me cago en tal, porque a peña que me gusta así, bueno, supoño que será o eterna inquietud. Pero querer estar no outro lado, querer estar no outro lado, tío, é así, tío, é así. Pero nada, olvídate, tío. Nada, o dito, moitísimas gracias a xente que seguiu isto no directo, bueno, a xente que vai escoitar isto despois en podcast e todo eso. Un saúdo. de repente perdidísimo no mundo de internet. E nada, non sei se haberá programa no mes de xuño, porque as datas empezan a complicar, aquí el Menda ten que facer cousas, pero non sei, se non será máis adiante. Non sei se queremos en formato streaming, que falaba con uno, o sea, que dicir, isto é que dá sensación de Fernando Simón, dá sensación sabes? De aviso institucional de algo, sí. Que podemos pasear entre as 6 e as 8, non sei, é unha cosa así rara. Pero bueno, por aquí andaremos, se non xa vos explicarei, se non me seguides aí na web, na newsletter ou onde queirades, tío, pista. Nuno, Odito, vémonos, tío, un placer a seguir así. Igualmente, moitas gracias. Saúde. Chao, chao.